Ola, moi boas. Son Xavier Campos, asesor cultural da Deputación da Coruña, responsable de comunicación do BNG. Eu quería nesta ocasión pois animarvos a que axudemos entre todas e todos a facer posible unha nova edición do Festival de las Fest. Un festival, como sabedes, feminista, un festival centrado na arte urbana, é un festival ademais que se pon en marcha, que se promove desde unha cooperativa cultural, desde 7HCOOP. Creo que son tres moi bons motivos para que cada quen, na medida das nosas posibilidades, poidamos colaborar para que en 2020 tamén poidamos gozar dunha nova edición deste festival que merece, eu creo que todo o noso apoio. Así que, sen máis, pois xa digo, entrade en goteo.org, intentar apoiar a campaña de crowdfunding que se está facendo desde 7H, e máis nada, simplemente eso, animarvos a facelos, xa sabedes, píntame o de las festas.